Que tal, saudos, noite de xoves, e aquí seguimos en Canal Rías Baixas percorrendo a nosa xeografía na procura de argumentos e de ideas coa vista posta nas eleccións municipais do vindeiro 26 de maio. Hoxe marchamos ata o Concello de Outes. Imosles ofrecer un cara a cara entre a candidata do Partido Popular que opta á reelección e o candidato do PSDG-PSOE. Xa saben que dende a casa poden participar e interactuar connosco a través das redes sociais, a través do Twitter, empregando o cancelo Contrastes Outes. Agardamos as súas opinións, as súas críticas ou calquera comentario que queiran facer sobre o que aquí aconteza ao longo dos vindeiros minutos. Se lles parece, paso xa a presentarlles aos nosos convidados desta noite. A miña dereita, a candidata do Partido Popular, Beatriz Molinos, moi boas noites. Hola, moi boas noites. E a miña esquerda, o candidato do PSDG-PSOE, José Antonio Camaño, tamén moi boas noites. Hola, boas noites. E benvidos os dous a este programa, a Contrastes. Se lles parece, unha vez que xa nos coñecemos todos, marchamos ata Outes na procura de máis datos. O Concello de Outes ocupa unha extensión de case 100 km cuadrados repartidos en 11 parroquias. Na localidade viven 6.412 persoas, segundo os datos do Instituto Nacional de Estatística. O municipio perdeu algo de poboación con respecto ao 2015, cando se contabilizaban 6.691 habitantes. Nas pasadas eleccións municipais, o PP volveu revalidar a súa maioría absoluta. No 2015, os populares obtiveron 8 representantes. No Concello entrou unha nova forza, Compromiso por Galicia, que acadou 4 edís. O PSDG, pola súa banda, mantivo a representación que xa tiña cunha única acta. Quen desapareceu da escena política local foi o BNG, que pasou de ter 3 concelleiros a quedarse en ningún. O bastón de mando foi parar unha vez máis pro popular Carlos López Crespo, quen renunciou á alcaldía no 2016 logo de 21 anos. O veterano político, por certo, faleceu o ano pasado. A daquela tenente de alcalde número 2 dos populares, Beatriz Molinos, pasou a ocupar o seu posto. En canto ao número de votos nos comicios de hai 4 anos, o PP fíxose co respaldo de 2002 veciños. Compromiso por Galicia sumou 1.205 sufraxios, mentres que o PSDG contou co apoio de 438 veciños. A participación quedou por baixo do 66%, case 3 puntos menos que no 2011. Na cita electoral do vindeiro 26 de maio, os veciños poderán escoller entre 4 papeletas: PP, PSOE, BNG e Compromiso Outes, candidatura creada polos antigos membros no municipio de Compromiso por Galicia, a formación presidida por Xoán Bascuas, que desta volta quedou sen candidatura no Concello. Acabamos de velo, pero por se non quedou suficientemente claro, vou non volver a explicar. Compromiso por Galicia, o partido de Xoán Bascuas, tiña todo o dereito do mundo a estar esta noite neste programa, neste espazo electoral. Xa sei que os candidatos de Compromiso Outes son os mesmos que se presentaron, moitos deles que se presentaron por Compromiso por Galicia hai 4 anos, no 2015, pero as normas destes debates son iguais para todos os municipios e tamén para todas as formacións políticas. E recordemos que só podemos convidar a aquelas formacións que acadaron representación nos pasados comicios, neste caso nos comicios do ano 2015, hai 4 anos, é dicir, Compromiso por Galicia, non Compromiso Outes, si estaría convidado a participar neste programa, aínda que se chamen dun xeito moi semelhante, non son o mesmo. Manolo González, o candidato de Compromiso Outes, que por certo foi profesor meu na Facultade de Xornalismo, puxose en contacto connosco pois para exixirnos a súa participación neste programa. Algúnas das palabras empregadas polo candidato pois non foron as máis acertadas, pero certo é que tampouco vou entrar eu en polémicas sobre este asunto, sobre esta cuestión. Entendo o seu enfado e tamén entendo e comparto os seus argumentos e, dende logo, a min gustaríame que o candidato de Compromiso Outes tamén estivese neste debate. Tamén me gustaría que estivese a candidata do Bloque Nacionalista Galego, pero insisto, as normas deste programa son iguais para os 34 concellos convocados e iguais para os 130 candidatos ou candidatas que están citados a participar nestes programas electorais. Non imos facer programas a medida nin de ningún concello, nin de ningún grupo político. Dito isto, querolles, para rematar xa con este argumento, ensinar un documento oficial, o Boletín Oficial da Provincia da Coruña, na que se recollen esas candidaturas. É un documento que se fai público sempre unhas semanas previas á celebración das eleccións, neste caso municipais. Este é o documento, o Boletín Oficial da Provincia da Coruña do ano 2015, mércores 22 de abril. A candidatura número 2 no Concello de Outes é o de Compromiso por Galicia Concellos Transparentes, coas siglas CXG-CCTT. Esa é 2015-2019, a Boletín Oficial da Provincia da Coruña do mércores 24 de abril. A candidatura número 2 no Concello de Outes chamase Compromiso Outes, coas siglas COE.
Aí están as diferenzas e por iso esta noite non están convidados a participar neste debate. Aclarada esta cuestión, se lles parece, os candidatos aquí presentes, arrancamos este cara a cara entre o Partido Popular e o Partido Socialista. Xa saben, con ese minuto inicial no que cada un de vostedes se ten que dirixir á audiencia de Canal Rías Baixas e en concreto, por suposto, aos seus veciños e veciñas. Comezamos pola forza máis votada no 2015, neste caso o Partido Popular ten por diante 60 segundos e aquela é a súa cámara. Pois boas noites. Eu represento a candidatura que o Partido Popular en Outes vai a presentar nas vindeiras eleccións de maio do 2019, o próximo 26. Lidero un grupo de persoas, homes e mulleres, capaces e solventes. Un grupo que ten moitas características comuns. Unha delas é que combinamos a experiencia coa renovación e coa xuventude. Eu penso que calquera destes valores son moi bons valores para entrar nun goberno municipal. Penso que así, cando van unidos da man, porque cada un por si solo e por separado, pois non serían unha boa opción. Outra das características que compartimos é que somos de Outes, que vivimos en Outes, vivimos diariamente en Outes toda a semana, non é que veñamos os fins de semana, e iso é o que nos permite facer outra cousa fundamental para min, que é vivir Outes. E vivir Outes quer decir que estamos en contacto permanente. Grazas, señora Molino, rematou xa o seu tempo, son tan só 60 segundos, despois seguiremos escoitando, imos coa quenda do candidato do PSDG, tamén por diante un minuto de tempo, a aquela cámara. Queridos veciños, queridos amigos, son José Antonio Camaño, son natural de Outes, e preséntome á alcaldía nas vindeiras eleccións polo Partido Socialista. Encabezo un equipo de xente progresista, moderada, con moita ilusión. O único que buscamos é mellorar o noso concello e facer posible un cambio de goberno. Na actualidade vemos como o goberno municipal, que xa leva máis de 50 anos no noso concello, non atende ás preocupacións dos veciños. Estamos á cola dos concellos do Barbanza. Cada día hai menos xente vivindo no noso concello. E por iso queremos os socialistas basarnos en 3 puntos para as vindeiras eleccións. Primeiro, crear un suelo industrial para que as empresas podan vir as de fora e podan aumentar Grazas, señor as da casa. Xa rematou o seu tempo, despois escoitaremos o resto desas 3 propostas que nos estaba agora formulando. Se lles parece, arrancamos xa co primeiro bloque de contidos e comezamos debullando paseniñamente pois todos os asuntos que corresponden con esta parte do programa. Falamos de infraestructuras, falamos de urbanismo e falamos tamén de dotacións de servizos públicos. Ten a palabra a candidata do Partido Popular e comezo falando de infraestructuras. Como valora o traballo feito polos populares nestes anos e que proxectos quedan pendentes por facer? Ben, pois o Partido Popular leva moitos anos gobernando, pero non 50, leva desde o ano 1995, fai 24 anos no ano 19. En todos estes anos eu penso que a preocupación non a cousa máis na que tuveramos máis preocupación, senón que foi a creación de infraestructuras. No ano 95 había poucas cousas en Outes, estaban moitas por facer, e ao longo destes 24 anos foronse facendo unha chea delas. Podo enumerar unhas cuantas, pero sería unha lista moi longa. Fíxose un centro de saúde, fíxose un centro de día, fíxose un instituto, fíxose unha casa de cultura, reformouse o concello, fíxose un centro náutico, varios edificios municipais máis. E non solamente eso, senón que tamén se fixo o paseo do río Tines, fixose o muelle do Freixo, con 350 amarres para barcos da sétima lista e da terceira lista, fixose a lonxa do Freixo, fixéronse os paseos de Ponte Nafonso, fixéronse unha chea de cousas. Nós, nestes últimos 4 anos, invertimos máis de 5 millóns de euros en 5.160.000 euros aproximadamente, teño os datos, pero bueno,
por ese orden, en infraestructuras. Agora, como xa temos todos esos edificios, todas esas cousas que nos faltaban, pois o que estamos facendo é invertir maiormente na rede viaria. Temos 700 kilómetros de camiños municipais que é necesario mellorar e manter. Temos 100 kilómetros cuadrados de superficie. É preciso que dotemos aos 153 núcleos que están dispersos nas 10 parroquias de Outes, que son 10, non 11, por certo, que os dotemos de melloras nos viais interiores, que é no que estamos centrándonos estes últimos 4 anos. Pero, ademais deso, tamén facemos outras cousas. Seguimos invertindo en edificios municipais, en parques infantís, en unha chea de cousas que son necesarias para o meu benestar e a mellor calidade de vida dos veciños. Se lle parece, agora que xa fixo balance do feito, na seguinte rolda preguntolle polas cousas que quedan pendentes por facer, pero imos escoitar se lle parece ao candidato do PSDG tamén unha valoración sobre o feito e o construído e o proxectado no Concello e todo o que queda pendente, segundo o seu criterio. A min, desde o Partido Socialista, imos intentar non mirar atrás, porque se miramos atrás levamos moitos anos de desidia. Quero facer unha campaña limpa dentro do Partido Socialista e quero mirar para adiante. Queremos mirar ao futuro. O feito está, habrá cousas ben feitas e habrá outras que non. Pero o futuro en Outes ten unha problemática. Necesitamos, a señora Molinos dixo que había moitas infraestructuras feitas, pero temos un gran problema, que é o mantemento desas infraestructuras. Temos moitas, pero moitas están derruídas. A que me refiro? Por exemplo, os parques infantis. Temos parques infantis en Outes. Eu non sei se algunha vez foi polo parque infantil que hai na Cruz, porque iso dá auténtica vergoña. Discúlpenme, pero é que se trae as fotos dame vergonza decir que ese é un parque infantil no noso pobo. Dende o Concello pasan meses sin cortar erva, sin alisar, sin arreglar os xogos nos parques infantis. Esta é unha proba da falta de mantenimento desos parques. Está ben que os fixeran, está ben que os levaron a cabo, pero hoxe é unha proba de abandono, de desidia e de deixadez, tanto por parte da nosa alcaldesa como por parte do Partido Popular. Pode continuar, se quere, que ainda lle queda case un minuto de tempo. No, é que incido no mismo, porque precisamos, infraestructuras novas, tamén estamos de acordo, pero o gran problema é o mantenimento das existentes. Bueno, pois lles parece, agora falamos desas infraestructuras novas que dicía o candidato socialista, que queda por facer neste sentido no Concello de Outes. Devolvemos a palabra á candidata popular. Ben, pois, efectivamente, conozo o Parque da Cruz, que vivo en Outes, entón é por iso porque o conozo. Pois é certo que pode haber momentos puntuais en que o mantemento da erva dos parques, o corte da erva dos parques non este no seu punto óptimo. Todos sabemos que cando chega este tempo a erva medra toda a xunta, cos recursos que temos, pois a veces, tamén polo que dicía antes, pola gran extensión do noso Concello, pois é difícil mantelos todos en perfecto estado. Pero se o señor Camaño, en lugar de facer a foto do Parque da Cruz, que por certo están hoxe limpando, pode facer a foto da praia de Broña, pode facer a foto do paseo do río, pode facer moitas outras fotos onde o estado de mantemento é o axeitado. Hai moitas boas fotos en Outes que facer sin facer solamente algunha foto que poda sair mal. Por outra parte, o de que non arranxamos os parques, bueno, nestes 4 anos invertimos 261.000 euros en parques. Algúns son parques novos para que podan, non é que os arranxemos, é que os cambiamos.
Estamos facendo un parque novo en Vistalegre, precisamente polo que acaba de decir o señor Caamaño. Estaban os xogos en moi mal estado. Moitísimas veces, e por desgracia, están en ese estado por a acción de xente que, bueno, que non lle gusta manter as cousas convenientemente. Entón, neste momento, estamos poñendo todos os xogos novos dese parque. Eso eu creo que é mellorar as cousas. Eu non sei se foi ano pasado, hai 2 anos, non recordo agora, fíxose o mantemento de 3 parques no Concello, do parque do Areal, do parque da Casa de Cultura e do outro parque máis en San Cosme. Sempre que hai calquera aviso no Concello de que hai algún xogo no parque que está en algunhas condicións que poda interferir na seguranza dos nenos, a Brigada Municipal vai inmediatamente a arranxar eses desperfectos que pode haber. E, bueno, seguindo co tema dos parques, pois estamos facendo neste momento precisamente un parque infantil en Cruceiro de Reo, para os máis pequenos, un parque biosaludable para os que son máis grandes, outro parque en Vistalegre, do que falaba antes, e eu creo que en ese aspecto, as infraestructuras de Outes, temos un parque en San Cosme, que está perfectamente, en perfecto estado, temos un parque no Freixo, eu creo que é máis que é suficiente para a xente da Serra. Antes de que continúen, voulle dar a palabra ao candidato socialista, pero quero dicir que isto é un debate, así que non agarden a que eu lles dé a quenda de palabra, porque poden intervir sempre que queiran e interrompirse dentro do respecto, evidentemente, pero tamén supoño que será moito máis proveitoso para a xente que nos está vendo, pois ese intercambio dialéctico tamén de pareceres e de opinións. Voulle devolver a palabra ao candidato socialista. Seguimos falando tamén desas cuestións do mantemento, tamén desas infraestructuras que quedaban pendentes, pero vexo que a cuestión tamén do mantemento de certos recursos municipais, máis alá dos parques, non sei como é noutros edificios, se cadra noutras infraestructuras tamén que dependen das mans do Concello. Sí. Non o sei, eu escoito falar a señora Molinos, está ben que siguen facendo parques novos, siguen facendo infraestructuras novas, pero remíteme, os 3 primeiros parques feitos no Concello de Outes, usted non sei se sabe cal é o mellor parque que ten hoxe no Concello. E podelle dicir calquer veciña da Serra de Outes. É o campo municipal do Conchido, porque van ali os rapaces a xogar sin problemas de caer, sin problemas de lastimarse, separado da carretera, separado do río. Está falando de que acaban de, ou están facendo estes días, porque precisamente estes días hai moita actividade no Concello. Non sei se é porque se aproximan as municipais. Hai moita actividade no Concello na mesma proporción que nos últimos 4 anos, non hai máis. Pode continuar. Deixo quedar. Deixo quedar porque digo, non me veño aquí, non veño aquí a pelear con ninguén, nin a discutir con ninguén. Exactamente. Eu que quero é darlle propostas novas aos meus veciños. Pois adiante con esas propostas. Sigo dicindo que o de atrás estará ben feito, estará mal feito, non vou a entrar. Os veciños, se lle deron o voto hasta agora, sería por algo farían ben. Pois voulle preguntar agora que lle queda un minuto sobre esas propostas en materia de infraestructuras e pasamos a máis cuestións. Necesitamos mellorar o mantenimento das calles, das aceras, nos núcleos urbanos, en Ponte na Afonso, no Concello de Ró, na Serra. Vexo con moita preocupación o estado de abandono nos núcleos urbanos no noso Concello. Sigo dicindo que para min é unha proba de agotamento do Partido Popular, do goberno que temos. É como se estuveran, como xa levamos, usted di desde o ano 95, pareceme ben polas siglas. Como xa levamos desde o 95, daqui estamos ben, non temos que facer nada máis. Acabamos de renovar o Partido Socialista en Outes con xente nova, con moitas ganas e con moita ilusión. Entramos con ganas de cambiar o Concello e de darlle un futuro a Outes, e preocupándonos sobre todo do mantemento e mellora das infraestructuras que hai. A min gustame moito que dixera que o mellor campo de xogo de Outes é o campo do Conchido. Evidentemente é un campo de fútbol,
que non está aí por casualidade, está aí porque o fixemos, mellorámoslo moito nestos anos. Fíxose antes do 95, pero mellorouse moito. Efectivamente, hai no campo do Conchido, cada tarde de entreno está cheo de rapaces que están nas escolas... Por que non van aos parques? Porque van a xogar ao fútbol e porque van ás escolas deportivas municipais. Eu conozo rapaces que non van a xogar ao fútbol, van a pasar a tarde, podían a pasar nos parques, e non están nos parques porque non están en condicións. Bueno, iso digo vostede, pero non é así, en absoluto. Eses rapaces van a xogar ao fútbol, a maior parte deles, van a xogar na pista de skate que fixemos non nestes últimos días, foi nestes últimos 4 anos, van a xogar ao polideportivo, ás escolas municipais de deportes, podría enumerar de bádminton, de tenis, de baloncesto, de un montón de cousas. E, efectivamente, van ali porque o campo do Conchido é un campo que está coidado, é un campo que está mantido, é un campo que está en unhas condicións boas e vai a estar en mellores condicións aínda. Non están coidados. Se les parece, vou introducir outro tema, porque o candidato socialista criticaba o estado de mantemento dos núcleos urbanos, digamos, dos principais puntos do municipio. O Concello de Outes ten uns 100 km cadrados, 98,9. Case 100 km cadrados, e hai moitos núcleos rurais, moitas parroquias, moitas aldeas, e eu quero preguntar, pregunto a candidata á reelección, pola súa xestión nestes anos, primeiro, polo mantemento dos núcleos principais que criticaban os socialistas, e tamén polos núcleos máis rurais. Como é o estado de mantemento de camiños, saneamento, todas estas cuestións que poden preocupar máis os... Empezamos, se quere, polos núcleos urbáns, no núcleo da Serra, fixose en estes últimos 4 anos, non estes últimos días, o arranxo da travesía da Serra, a primeira fase da travesía. Foron preto de 800.000 euros de inversión, mellorouse moitísimo en seguridade vial, en iluminación, en todos os servicios de augas e de saneamento que tamén se melloraron. Sobre todo, eu penso que foi unha mellora na seguridade para os peóns e para o tráfico rodado. Agora vais a facer a segunda fase, están agora mesmo adxudicado o proxecto de construcción para facer a segunda fase. Actuouse na Rúa Tines, 152.000 euros, creo recordar, quedou realmente ben, moi bonita. Actuouse na Rúa Rosalía de Castro, actuouse na Rúa do Conchido, actuouse na Praza de Galicia, onde desgraciadamente non se actuou foi na Avenida de San Campio. E na Avenida de San Campio non se actuou, seguramente que o señor Camaño sabrá moito mellor que a min, porque era unha obra adxudicada pola Diputación da Coruña, que estaba, pois hai 4 anos, adxudicada, esa empezada casi van a empezar a facela. Bueno, pois houve certas discrepancias entre a Diputación e a empresa licitadora en aquel momento. Estamos 4 anos despois e non foron quen de poder empezar a execución dunha vía tan fundamental de Outes como é a Avenida de San Campio. É dicir, se naquel momento tiña falta de arranxar, imagínense vostedes a falta que terá de arranxar con 4 invernos por encima. Está que dá pena. Se lle parece, pola cuestión rural, pregúntolle na seguinte rolda, voulle preguntar ao candidato socialista polos núcleos principais. Rebatirlle un pouco a señora Molinos, porque agora acábame de tocar na fibra, como decimos entre nós, porque todo infraestructuras, aceras, tal, e resulta que botalle a culpa da Avenida de San Campio a Diputación Provincial. Vou tirar de datos da Diputación, porque a Diputación, os camiños, as infraestructuras, os veciños, os camiños, todo eso que está usted intentando facer é prácticamente todo con cartos da Diputación. A Diputación socialista, que lle dá igual que en Outes goberne un Partido Popular, mira polos veciños e mira polas aldeas e polos pueblos. Polos veciños menos polos da Avenida de San Campio. Claro, porque son todos do Partido Popular. Por favor, señora Molino, eu non dixen eso, non me faga reír, home. Non me faga reír. A min pareceme unha anomalía que en 4 anos non se poida ter feita a Avenida de San Campio. A vostede parecerálle normal. A min unha anomalía.
Non me parece normal en 24 anos que este o pueblo como está. Non lle parece normal En que haxa... 24, non 4, en 24. Bueno, pues agora trasladolle de novo a palabra á candidata popular para preguntarlle por eses núcleos rurais. Despois lles fago unha pregunta sobre a relación municipal co resto de institucións e administracións. Pois, unha vez falado dos núcleos urbáns, pois os núcleos rurais o que estamos intentando facer é que vivir no rural sexa o máis parecido a vivir nun entorno urbano. É dicir, estamos, casi todos os núcleos teñen saneamento, teñen, evidentemente, alumbrado público, todo este. O que estamos facendo agora é intentando deixar os viais interiores de todos os núcleos en perfecto estado. Estamos dando un tratamento con pavimento de hormigón e facer que sea fácil, bueno, pois eso, cada vez máis parecido a vivir nunha cidade, que non haxa as antigas corredoiras que había. O que sucede é que, claro, temos 153 núcleos, a pesar de que a Diputación danos moitísimos cartos, como di o señor Camaño, pois non chegan para facelo todo a vez. Perdón, no ano 2018 casi 1 millón de euros. Casi, faltaron pouquiños miles. Sí, claro, o que nos corresponde como Concello da Coruña que somos, non máis. Sí. Bueno, pois voulle trasladar esa mesma pregunta ao candidato socialista. Como ve o estado de conservación das partes máis rurais do municipio? Pois mira, vexo a mal porque incido outra vez no mismo tema, que é a falta de mantemento. Falamos con veciños, reunímonos con veciños, as carreteras, que neste caso pois non tería o Concello culpa ninguna, pero as beiras rúas, pois sí, porque as beiras rúas non costa nada acercar maquinaria que sí existe no Concello e ir limpando para que non teñan que os veciños ir andando por riba da acera, ir andando por riba da carretera cos problemas que pode ter iso. En canto ás farolas, temos varias queixas, temos no paseo, por exemplo, de Ponte na Afonso, eu non sei se é que o teñen xa apartado e non entra no núcleo como farolas, porque aí hai unhas cuantas rotas e sin luz. É o que digo, no rural hai que mirar máis polos veciños. Os núcleos urbanos, lóxicamente, teñen máis xente e parece que abandonan desde o Partido Popular e desde o Concello os poucos núcleos que van tendo pois xente. Este día, estando con os veciños nunha aldea, dixéronme que o fin de semana se lle reúnen 15 cativos. Nesa aldea non teñen parque. Dicir, bueno, é o meu compromiso con eles é de intentar solucionar os temas. Vai facer parques nos 153 núcleos. O mellor hai máis rapaces nese núcleo, porque mire, usted dice, vai facer. Ustedes levantaron casas de veciños, casas para a asociación de veciños, en algúns sitios, tendo a escola unitaria ao lado, sin reparala. O sea, a escola unitaria abandonámola e creamos aquí unha nova casa para a asociación de veciños. Refiro usted a cando? Eu non me refiro a ningún sitio en concreto. Bueno, é máis, é outras asociacións de veciños levantadas as casas polos propios veciños, porque o Concello non fai nada. Ben, o Concello, en canto, supoño que se referirá usted á casa ao local social de Cando, a escola unitaria que estaba ao lado estaba en funcionamento. Entón, tampouco era plan quitar, sacala dali e poñer outra cousa. Si hai algúns que levantaron os veciños coa axuda do Concello, pero tamén hai outros que fixo o Concello, porque non facer nada, eu creo que non é facer a casa a social, a casa de Lela, que te chaman en San Cosme, esa fixo o Concello. Conoce San Cosme? Sí, conoce. Unhas festas ali de rapaz. É procedente de San Cosme. Eu non, pero...
Sí, eu algunha vez tamén teño ido. Bueno, pois xa aclarou vostede esa cuestión sobre esa infraestructura. Se lles parece, imos descansar un chisco porque xa completamos a media hora inicial, o primeiro bloque. Faise curto, pausa para a publicidade e estamos de volta de contado. Pois aquí estamos de volta, seguimos neste Contrastes Outes escoitando os argumentos, as ideas, as opinións da candidata do Partido Popular e do candidato do PSDG-PSOE neste cara a cara entre as forzas que teñen representación actualmente na Casa do Concello de Outes. Nesta segunda parte do programa imos falar de emprego, imos falar de economía, imos falar tamén de sectores productivos e tamén dun sector importante, interesante tamén para o Concello de Outes como pode ser o sector do turismo. Ten a palabra desta volta o candidato do Partido Socialista e, se lle parece, comezamos pola creación de postos de traballo. Que ideas, que iniciativas ten vostede, ten o seu partido para fomentar o emprego na localidade? A ver, hai unhas propostas moi claras dentro do Partido Socialista. Cando falamos de economía e de emprego, temos que ser conscientes da importancia do marisqueo no noso concello. Temos máis de 700 veciños vivindo do berberecho. Bueno, berberecho, ameixa, é a nosa principal fonte de riqueza. Por iso, o meu compromiso é absoluto para potenciar o marisqueo, axudar os mariscadores e poñer en valor os produtos de mar. Temos que mellorar a depuración. O Porto do Freixo é un porto moi importante para nós, e temos que potencialo. Canta máis xente traemos ao noso concello, máis emprego haberá. Falasme de emprego, unha das características que nós temos como misión se entramos no goberno municipal é a de crear un solo industrial. Solo industrial para potenciar a chegada de empresas, para potenciar o aumento das que xa hai e con eso crear máis emprego no noso concello. Dentro do Partido Popular non foi posible eso, non foi posible crear o solo industrial. Entonces vemos que hai empresas que teñen ganas de seguir, ganas de medrar e teñen problemas porque non teñen solo. Bueno, pois imos preguntarlle á candidata popular non só sobre o tema do solo industrial, senón tamén sobre a xeración de emprego na localidade. Que receitas ten vostede? Ben, pois nós, para a xeración de emprego, todos sabemos que a competencia de emprego é unha competencia da Xunta, pero nós colaboramos en absolutamente todos os programas e todas as iniciativas que calquera das consellerías, de Industria, de Medio Rural, de Economía, calquera delas teñan para Outes e máis para calquer sitio. Nós estamos agora facendo, por exemplo, un obradoiro de emprego para temas forestais, que é un dos, ademais do marisqueo, que é o motor económico do Concello, evidentemente, sin ninguna dúbida, a industria forestal tamén é moi importante, entón estamos intentando formar a xente, que penso que a mellor forma de contribuir co emprego é, dentro do Concello, é a formación. Temos en marcha agora ese obradoiro de emprego, ao que facía antes alusión, ademais de que contamos con un servicio de orientación laboral, que non solamente orienta a xente en temas de como facer currículums, como, bueno, todas estas cousas que suelen facer, senón que tamén, ademais de axudar a algún pequeno empresario que ten dúbidas ao respecto de algún tema para emprendedores, pois dedícase fundamentalmente á formación de xente. Entón creemos que a mellor forma de favorecer o emprego no noso concello é a formación. Para iso a formación é importante para todo, pero para o emprego tamén é moi importante. E tamén nós, dentro do concello, tamén poñemos o noso pequeno granciño de area, cada vez que hai algún plan de emprego, como a Pro Rural, como o PIL da Diputación, sempre collemos a xente e facemos as aportacións que son necesarias, as achegas que hai que facer para este tipo de temas. E claro, para facer esas achegas o que hai é que ter unha economía saneada. En Outes é sabido por todos que
temos unha economía superestable. Despois lle pregunto Pola pola economía, economía pois. municipal e polo estado das contas. Voulle pasar de novo a Vale. pelota ao candidato do Partido Socialista. Seguimos falando de emprego, pero vou introducir unha cousa máis, o emprego xuvenil, para que os mozos que viven actualmente no Concello de Outes pois non teñan que marchar a outros concellos ou a outras cidades, como pode ser o caso de Santiago ou outros núcleos principais, e poidan traballar no Concello de Outes. Aí hai que apoiar, sin duda, un turismo de calidade. En Outes temos moitas oportunidades, temos un paraíso natural e podemos darlle a xente nova axudas. Hai que impulsar e axudar os empresarios en Outes, os pequenos, os novos. Temos que intentar que no noso concello non pase que a xente nova teña que marchar e teña que ir olvidándose do Concello de Outes porque non ten donde traballar. Nós, desde o Partido Socialista, queremos impulsar un turismo de calidade, queremos impulsar unhas axudas aos empresarios para que haxa tanto novos como xa afincaos, para que haxa futuro e para que haxa emprego, para que haxa por os nosos netos, para os nosos fillos, emprego no Concello de Outes. Iso é o que buscamos desde o Partido Socialista. Bueno, pois imos preguntarlle ao Partido Popular tamén sobre a cuestión da empregabilidade da xente moza no Concello. Pois en iso coincidimos co Partido Socialista, buscamos a empregabilidade da xente moza a través do que che comentaba antes, precisamente, de obradoiros de emprego, de formación, para que poidan acceder ao mercado laboral dunha forma moito mellor. En canto ao turismo de calidade, eu supoño que o señor Caamaño estará ao tanto do que se está facendo no turismo agora mesmo, do seu destino, da RD, de todas estas cousas que facemos para promocionar o turismo no noso concello. Son moitas e moi variadas. Por suposto que apoiamos os empresarios turísticos, que, por certo, teño que decir que son uns empresarios modélicos. Teñen unha calidade nos seus servicios hosteleiros e gastronómicos moi boas, pero supoño que estará de acordo comigo Antón, o señor Caamaño, en ese tema. E o que facemos é iso, precisamente, promocionar o noso concello, un paraíso natural que acaba de decir Caamaño. Efectivamente, o noso concello ten moitísimo que ofrecer. Cada vez hai máis visitantes, máis turistas e máis prazas hoteleiras. E iso será porque a promoción do concello está indo por uns bons derroteiros. Nós estamos en todas as feiras, ou ben de maneira particular, ou xunto co seu destino Ría Muros-Noia, porque tamén entendemos que temos que vender un territorio máis amplio, porque os visitantes penso que teñen, canto máis oferta teñan, nun territorio, canto máis amplio sea, un territorio que sea compacto, como é a Ría Muros-Noia, pois haberá maior afluencia de visitantes ao noso concello. Estamos en Fitur, estamos en Turexpo, estamos, pois no outro día estuve no Fórum Gastronómico en Coruña, onde dous cociñeiros de Outes estiveron facendo unha demostración das riquezas culinarias que ten a nosa ría. Estamos promocionando o turismo e apoiando o sector ao máximo. Pois xa que falaban creo que imos a falar de turismo, do sector turístico, podome vou aproveitar e explayar. xa imos introducir a cuestión do turismo agora no debate. Voules preguntar polo modelo turístico que lles gustaría desenvolver no futuro, nos vindeiros anos, no Concello de Outes. Devolvo a palabra, que forma de practicar o turismo e tamén como vinculalo coa economía, de que maneira lle gustaría impulsar o turismo na localidade? Vamos a ver, acabamos de comentar, é dicir, na localidade temos turismo gastronómico, temos turismo marítimo, temos turismo no rural, é que é un paraíso natural, o que temos no Concello de Outes, vivímolo. Eu creo que eu ando por moitas zonas de fora, por moitas zonas de Galicia, encheme de orgullo falar do Concello de Outes. É dicir, seguimos coincidindo. É único. Que pasa? Creemos que dende o goberno municipal pois estáse pecando un pouco, o mellor non é a mala idea, pero nós creemos que se peca un pouco
de que se fale do turismo da ría Muros-Noia, porque Muros-Noia está ben que estamos na ría de Muros e Noia, pero Outes tamén existe. E cando falan de Outes por aí adiante, non sabemos onde é. Como non sabemos onde é? Si, señor, é no medio da ría de Muros e Noia. O berberecho máis famoso que temos non é o de Outes, pero sale dali, é o de Noia, pero sale do concello de Outes. Entonces, temos que darlle pulo e temos que fortalecer Outes. Outes existe. Outes é un paraíso natural. Noia, pois Noia está ben, eu non teño nada contra os de Noia, nin contra os de Muros, pero que me atañe é Outes, e dóeme que fagan, ou que intenten facer, un berberecho con denominación de orixen en Noia. No, me doi na alma, me doi, sinto, de verdad. Bueno, Doime, Bueno, pois como doime, facer, nos traslada a pregunta de outro xeito así, a candidato do Partido Popular, non sei, como doime. facer que se desenvolva ou que se impulse unha marca Outes, digamos, como incentivar? Nós, ao contrario que o Partido Socialista, apostamos por Outes, pero por Outes incluído no seu destino, como se está tendendo a facer en todo o territorio galego. No seu destino, precisamente polo que acabo de decir, porque canta máis oferta haxa ao teu lado, máis visitantes verán ao teu querido Outes. Eso é o que está sucedendo. O turismo que queremos é un turismo de calidade, un turismo inclusivo, un turismo que non sexa contemplativo, un turismo de actividade, e iso estámoslo ofrecendo. En Outes temos o Centro Náutico que oferta unha chea de actividades náuticas que son aproveitadas por a xente de Outes e máis pola xente que ven a Outes a facer ese tipo de deporte. Agora mesmo estamos impulsando algo que é moi tradicional no noso concello, que son as carpinterías de Ribeira. Acabamos de mercar un antigo asteleiro para convertilo en un centro museístico, en un centro de interpretación dese oficio, e máis tamén incluiremos no seu entorno algún tipo de instalación para os mariscadores, para o que decía que son o motor económico máis importante da nosa ría. En canto a turismo, o que pretendemos é iso, que veña a Outes a xente e que volva, que se sinta nun lugar onde se lle ofrece calidade, sobre todo. E iso podemos facelo perfectamente, a pesar de ser de Outes, a través do seu destino Ría Muros-Noia. Nós tamén facemos moitas cousas individualmente por Outes. Fai pouco tempo en Fitur eu estaba falando de Outes, a todo quen quixera oír periodistas especializados e todo, falaba de Outes, dentro do seu destino Ría Muros-Noia, pero falaba do meu concello, de Outes, de todo o que podemos ofrecer, do turismo industrial, do turismo de deportes, do turismo gastronómico, falaba de todo eso. E o que mellor podemos facer para os hosteleiros de Outes é esa promoción. E iso é o que estamos facendo, realmente. Agora mesmo estamos metidos nunha asociación de 9 concellos, non sei se vostede coñece ese asunto, no que pretendemos oficializar o camiño de Santiago, dende Muros ata Santiago. Sí que o coñezo. Pois eso. Non pense usted que estou desligado de Outes, porque dá a impresión de que pensa que estou desligado. No, en absoluto. Digolle si o coñece, porque tampouco tiña por que sabelo. Entón, o que pretendemos é oficializar ese camiño. Xa temos a primeira parte feito, que é a recopilación de toda a historicidade, para que Patrimonio poda contrastar que efectivamente existeu un camiño a Santiago dende o Porto de Muros. Agora, faltanos a delimitación do camiño. Eu creo que iso que é unha iniciativa que favorecerá enormísimamente ao turismo en Outes. Ter un camiño de Santiago oficializado, penso que é un factor moi importante á hora de incrementar a chegada de visitantes ao noso concello. Xa digo que estamos en todos os foros específicos promocionando
o noso concello, promocionando Outes. Mira, xa falamos de marisqueo, falamos de solo industrial, falamos tamén de industria forestal e agora tamén falamos de turismo. Son varios sectores productivos, varios sectores económicos, pero que ingrediente falta para poder, digamos, impulsalos dende a parte que lle corresponde ao Concello? Que necesita todos estes sectores para darlle, digamos, o impulso definitivo? Devolvemos a palabra ao PSOE. Home, esa é unha pregunta que quen tuvera a resposta. É dicir, sería a maneira de traer todo a Outes. Nós intentaremos dende o goberno, a partir de maio, se é posible, atraer todo o conxunto a Outes. Non vamos a ir, non é por partes, é dicir, nós cando falamos de economía, de emprego, temos que traer xente, temos que traer non turismo solo, o turismo é unha parte fundamental, pero o turismo é o que falábamos antes das infraestructuras, é dicir, turismo non ven se nas infraestructuras non as tes con mantenimento adecuado. Para o turismo, por exemplo, non sei por qué, pero falábamos antes de facer en Outes fixos en algún ano unha degustación dos produtos. Non sei por que se abandonou. Pero é complicado dar resposta a eso todo en conxunto. É difícil de manexar. Pois imos preguntar a candidata popular. Bueno, pois eu creo que para traer xente a Outes, que é o que nos parece que ten que ser, primeiro hai que sentar unhas bases de servizos, unhas bases de infraestructuras que, aínda que o candidato do PSOE di que non hai, eu penso que sí, que as hai e que cada vez van a mellor e que estamos facendo moitas melloras e que, evidentemente, eso atraerá xunto cos servicios que damos no Concello, cos servicios municipais, que non falamos deles ata agora, pois eu penso que si atraerá xente a... Eu creo que para sentar a poboación, a receta fundamental son as comunicacións. Nós temos con Santiago e por ende co resto de Galicia e de España, fai uns anos, antes de que houvese a autovía ata Brión e o corredor de Brión a Noia, ir a Santiago dende Outes era unha pequeniña odisea, levaba a intemerata de tempo chegar. Agora, en media hora, estamos en Santiago. Pero non solamente está Outes en Santiago, senón que tamén ao contrario, está Santiago en Outes. Entón, eu creo que esa mellora das comunicacións é que agora vais a desdobrar o corredor de Brión a Noia, ainda mellorará a comunicación, eso xunto cos servicios que se ofrecen, que intentamos que sexan de mellor calidad e os mellores, e o fácil acceso á vivenda, pois eu penso que eso que efectivamente atraerá a xente ao noso Concello. Si é unha receta complicada, pero bueno, hai ingredientes básicos que fan que esa receta chegue a bo porto. Bueno, pois se lles parece, seguimos avanzando con máis asuntos que de seguro han de resultar de interese para os veciños e para as veciñas de Outes. Voy a preguntar polas contas municipais. Antes a candidata do Partido Popular avanzaba algunha cuestión sobre este asunto. Voy a preguntar, antes de nada, ao candidato do Partido Socialista, a ver dende a oposición como ven a xestión feita nos últimos anos polo goberno do Partido Popular a respecto do estado das contas municipais. Cando tira? Vamos a ver, o tema das contas municipais, se non temos infraestructuras, se non a ver, sempre dende o respeto, é que non quero tirar hacia atrás, non quero mirar atrás, quero ser positivo, desde o Partido Socialista queremos mirar ao futuro. Se un non fai, pode ter boas contas. Agora, hai que invertir, e hai que invertir o que falábamos, en saneamento, que está medio abandonado, hai que invertir nas beirarrúas, hai que invertir nos arreglos das infraestructuras que temos. Dicir, pregúntasme polas contas, se tes 100 e gastas 120, malo. Se tes 100 e gastas só 20, malo tamén. O sea, que ve que as contas están ben, pero por falta de investimento, non é que estean ben, é dicir, gracias a Dios temos investimentos
comentaba antes, desde a Diputación Socialista, non miran se goberna o PP ou se goberna outro partido, e o apoio está aí. En 4 anos, xa digo, ano pasado 1 millón de euros, en 4 anos 3,5 millóns de euros. É dicir, a Diputación apoia os concellos. Se os concellos non fan a súa labor, por desidia, por deixadez, por abandono, eu aí non teño nada que dicir. Intentar que cambie o goberno para nós poder darlle a Outes o que se merece. Comparte esa opinión de que hai un estado de bonanza económica por falta de investimentos? Non, non comparto en absoluto. Como tampouco comparto que a Diputación Social, bueno, non comparto, é certo, a Diputación Socialista dalle aos concellos os cartos que lle corresponden. Precisamente a Diputación é a suma de todos os concellos da provincia da Coruña. O mesmo que facía con anterioridade a Diputación cando a gobernaba o Partido Popular. Exactamente igual. Bueno, exactamente igual non, pero aproximadamente, vamos a poñelo para decirlo dun xeito así pouco... Querías preguntar tamén, era unha pregunta que remate no, de introduzo outra pregunta. Que quería decir o da economía. Nós agora mesmo manexamos un orzamento de 5.183.000 euros, penso que aproximadamente. Eses orzamentos están feitos precisamente pensando no que é mellor para os veciños de Outes. Iso é o noso pensamento fundamental sempre. Hai inversións, ademais das que nos dá a Diputación, como di o señor Caamaño. Eses orzamentos teñen 3 bases fundamentales, que son a prudencia, a executabilidade e máis, é dicir, a prudencia porque non os inflamos nin nos gastos nin nos ingresos. Hai unha casilla que é fundamental en todo o presupuesto, que é a casilla final dos ingresos. Non podemos gastar máis do que temos, pero no Concello de Outes o medio de execución é pois de cerca dun 90 e algo %. É dicir que esos son datos que están, son datos palpables que se poden mirar en calquer momento. Querías trasladar unha pregunta que xa quería formular antes da publicidade, é a relación destes concellos como o seu, de, bueno, 6.100, en concreto 6.412 habitantes. Querías preguntar como debe ser esa relación entre os concellos, digamos, pequenos, ou de tamaño máis reducido, co resto de administracións. Agora que falábamos da relación coa Deputación da Coruña, gobernada polo bipartito PSOE-BNG, ou, por exemplo, coa Xunta. Como debe ser esa relación para o desenvolvemento dos pequenos concellos? Por exemplo, a Deputación é un piar fundamental para o desenvolvemento deste tipo de municipios? Sen dúbida. O sea, é que aí non me cabe a menor dúbida. Desde a Diputación é quen ten poder realmente para poder mover e para poder que nos concellos pequenos, o caso de Outes, bueno, pequenos, a ver, entre comillas. Exactamente, porque, como decía a señora Molinos, no 95 tiñamos 10.000 habitantes, non éramos tan pequenos, aí perdemos casi un 40% de población. Pero a Diputación, sin dúbida, é o motor dos concellos pequenos. O 70% das inversións están feitas gracias ás Diputacións. Preguntalle a vostede tamén. Efectivamente, a Diputación son os concellos, evidentemente, ten razón no que di, pero a nosa relación ca Diputación é boa, incluso en este momento, salvo ese pequeno inciso da Avenida de San Campio, que temos aí como a unha espada de Damocles, pois temos boa relación ca Diputación, tamén temos boa relación ca Xunta. A Xunta tamén invirte en Outes unha cantidad importante de cartos. Creo que, efectivamente, as relacións que teñan os concellos con os organismos, as administracións superiores, pois, evidentemente, influirá moito no bo desarrollo económico e máis na boa marcha do concello, claro que sí. Bueno, pois voulles lanzar outra cuestión máis antes de marchar á publicidade sobre a cuestión dos impostos, para coñecer a súa opinión, que habería que facer con eles. Vai comezar o candidato do Partido Socialista, se vostede chega á alcaldía de Outes, que faría cos impostos? Materios tal como están, subiríaos, baixaríaos? Home, iso é un tema que se intentaría sempre rebaixar os impostos.
decir, non se poden abandonar os impostos, pero sí se pode mirar de efectuar cambios, de ter ou mantelos, pero con millores prestacións, é dicir, se aquí o que se trata é de se pagas uns impostos é ter uns beneficios. Eso é o que se ten que buscar desde o Partido Socialista, dende logo, vamos, non nos cabe outra opción que é pagar impostos para ter uns beneficios. É dicir, subir os impostos non o plantexamos. Pois a ver que opina a candidata á reelección. Nós, evidentemente, non subimos os impostos tampouco, dende que nestes últimos 4 anos que estamos gobernando. Nós temos impostos, tasas de precios públicos. Vamos a ver, precisamente, o ter unha economía saneada, como temos sin ningunha débeda financiera, dende fai xa varios anos, dende o ano 2014, pois permítenos non subir eses impostos e non incrementar así a presión fiscal dos veciños de Outes na parte que nos toca. De todas formas, eu falaba de baixar impostos, penso que están xa en mínimos, por exemplo, o IBI, non sei se pretendían baixar o IBI, non se pode, porque está no 0,4, que é o mínimo que se pode, o tipo 0,4, é o mínimo que se pode, estuvo no 0,65 durante a época de crisis, pero por imperativo legal. Inmediatamente que se pudo baixar por as leis orzamentarias, o Concello de Outes baixou ese imposto do 0,65 ao 0,40, inmediatamente. O imposto de vehículos, o IBI, o ICIO, o IAE, son todos impostos que están bastante aceitados en Outes. Os prezos públicos tamén o están gracias, en parte, a que os servizos públicos están todos municipalizados. En Outes hai prácticamente a totalidade. Eu estou escoitando agora con estas cousas a moitos alcaldes ou candidatos a alcaldes que precisamente o que queren é iso, municipalizar certos servicios públicos, saneamento, electricidade, todo estos que están pois externalizados. En Outes eso lévase facendo pois dende sempre. E iso incide en que os prezos que se pagan por esos servicios sexan menores que en outros lugares nos que non se dá esta situación. Bueno, pois se lles parece, descansamos un chisco, facemos un novo alto no camiño e de contado estamos de volta aquí en Canal Rías Baixas neste Contrastes Outes. Última parte deste Contrastes Outes que lle ofrecemos nesta noite aquí en Canal Rías Baixas. Nesta recta final imos falar de moitos temas que de seguro interesan e moito os veciños e as veciñas da localidade que protagoniza esta noite este cara a cara electoral entre a candidata do Partido Popular e o candidato do Partido Socialista. Imos falar, por exemplo, de políticas sociais, de demografía, de atención ao rural, en definitiva, moitos asuntos que tocan moi preto dos veciños e das veciñas desta localidade. Vamos comezar precisamente falando de demografía. Na actualidade vive no Concello de Outes 6.412 persoas, son datos do Instituto Nacional de Estatística. Hai 5 anos, no 2015, 4 ou 5 anos, vivían 6.691 habitantes. A poboación vaise reducindo paseniñamente nesta localidade, unha cuestión que non só afecta a Outes, senón que a toda a Galicia prácticamente e tamén a outros moitos puntos de España. Voulle trasladar esta cuestión á candidata do Partido Popular e pregúntolle que se pode facer para frear esta sangría demográfica e para atraer a máis xente, especialmente a xente moza, ao Concello de Outes. Pois como ben decías, non é un problema este problema demográfico únicamente de Outes, é de todo o rural, de Galicia, de España e de Europa incluso. En Outes o que podemos facer é o que xa dixemos antes, o intento de asentar a poboación ten que pasar por a mellora das comunicacións, que estamos facendo agora para telas bastante mellor que antes. Pasa tamén pois por facer de Outes un lugar atractivo para vivir, un lugar onde se lle poda ofrecer aos seus habitantes os mellores servizos. En Outes temos unha gran cantidad de servizos en este sentido, e tamén pois un fácil acceso á vivenda. Eu penso que son os 3 pilares fundamentales que asentarían poboación. En canto aos visitantes, pois co que falamos antes tamén, co turismo, sobre todo.
ofrecéndolle pois, as nosas praias, a nosa natureza e todo o que temos. Penso que sería unha boa maneira de traer xente. Partido Socialista. Vamos a ver, eu quero recordar que o Concello de Outes perdeu 4.000 habitantes desde o ano 95, dende que goberna o Partido Popular. Certo é que en todos os concellos se vai notando unha progresiva minoría de habitantes, pero a sangría que levamos no Concello de Outes, dentro de 8 anos, 10 anos máis ou 12 co Partido Popular, pois deixaremos de ser Concello. Vamos a ver, Outes non ofrece futuro ás familias. Se non ten futuro, non hai emprego. Se non hai emprego, as familias non medran, marchan para outro lugar. É dicir, isto é o peixe que se morde a cola. Estamos sempre na mesma. Falábamos antes de que fai falta un polígono industrial. Se non tes polígono industrial, se non creas emprego, as familias non veñen a vivir. Hai unha cousa que acaba de dicir a señora Molinos respecto a vivenda en Outes. O alquiler da vivenda en Outes está moi elevado. Eu non sei se usted o sabe, pero está equiparable a concellos como o de Ames. Habería que mirar dunha línea de axudas para que a xente viva en Outes. Falábamos de turismo. Se hai turismo, atraemos máis xente a Outes. É dicir, non podemos, a maneira de crecer Outes, de que non minguen os habitantes, senón que medren, é ter emprego. Se hai emprego, teremos máis futuro en Outes, pos nosos fillos e pos nosos netos. Pois se os parece, falamos agora tamén de políticas sociais. Que propostas teñen para mellorar o benestar dos seus veciños e veciñas? Ben, pois en Outes temos uns servizos sociais, penso que moi adecuados. Precisamente, pois como temos unha población que está algo envellecida, son datos obvios que se poden ver en calquera sitio, o que intentamos é procurarlles os mellores servizos que podan ter. Agora mesmo vimos de deixar a cero a lista da garda de persoas evaluadas, dependentes, para que poidan ter asistencia no fogar. O SAF de Outes en este momento vai ser, precisamente, estamos sacando a licitación unha nova contratación, porque se acabou xa que tiñamos hasta agora, aumentouse de 1.700 horas que había o ano pasado a 2.858 horas, creo que son, mensuales de asistencia a dependentes, tanto de grado 3, como de grado 2, como de grado 1. Ademais de isto, temos no Concello un servicio de asistencia a domicilio de libre concurrencia, na que traballan 4 persoas, é dicir, hai 70 persoas que están atendidas polo Concello de libre concurrencia e 80, bueno, estes son números que flutúan, é unha media, porque é unha lista viva, 80 persoas que están atendidas dende o SAF. Pero non solamente nos ocupamos nos servizos sociais da xente maior ou da xente dependente, ocupámonos tamén da muller, desde o Centro de Información á Muller, no que traballan unha psicóloga e máis unha persoa que está licenciada en Dereito. Atendemos a moitas mulleres que necesitan axuda, non solamente por temas, desgraciadamente, de violencia, de xénero, senón tamén por temas que son propios da muller, axudas para saber cousas ás que poden optar. Temos un programa de tempos de conciliación, no que os rapaces de Outes que van ao colexio, en Outes hai xornada partida, a partir das 5 da tarde teñen 2 horas de actividades gratuitas para todos os que queiran ir, a través deste programa de tempos de conciliación. E depois temos no centro social, temos para todo aquel
habitante de Outes que queira acercarse, unha programación pois estupenda, baixo o meu punto de vista. Hai actividades, hai excursións, hai obradoiros, hai talleres de unha chea de cousas, e para os rapaces tamén temos as actividades deportivas, as actividades que non son deportivas, de outro tipo, o que falaba antes precisamente de por que hai tanta xente no campo de fútbol e non están os parques, pois que os parques van a outra hora. Ao campo de fútbol suelen ir cando hai as actividades e cando as escolas deportivas están en funcionamento. Temos escolas de fútbol, temos escolas de bádminton, de atletismo, de tenis, de varias modalidades. E iso é o que facemos en Outes en canto a servicios sociais, pois para todas as idades e para todos os públicos. A ver, que propostas ten o Partido Socialista sobre políticas sociais? Vamos a ver, en política social a nosa proposta, dende logo, é fundamental, é o da gardería, porque está ben que teñen servicio 2 horas pola tarde, 2 horas tal, estamos falando de 700 veciños que se dedican ao marisqueo, veciños e veciñas, veciñas que non teñen con quen deixar os fillos. O sea, por qué? Porque a mariscar non vas ir dispois das 5 da tarde que salen os rapaces do cole, non, hai que ir ás 7 da mañán ou ás 7:30. Hai que crear un servicio de gardería con servicio de madrugadores. Eso é imprescindible en Outes, totalmente imprescindible. Eso son políticas sociais para a muller, para axudala no seu traballo e no desempeño da súa labor. O da gardería será para as mulleres e máis para os homes, non? Non será só para as mulleres. Por suposto, pero é que desde o Partido Popular actualmente no goberno o único que hai é un pai. Nada máis, nin madrugadores, para os nin rapaces guardería. Que son fillos das mulleres e máis dos homes, non Mira, solamente das mulleres. Políticas sociais, voulle dicir, tamén teño aquí anotado para a xente maior. Queremos facer algo para a xente maior e voume comprometer desde aquí a facer no Colexio Público Emilio Navascués un centro destinado a maiores e aos máis novos tamén. Que non sei se recordará, ou quero recordalo eu desde aquí, o suceso máis grave que pasou no noso concello nestes 4 anos. O cerre por parte do Partido Popular do Colexio Emilio Navascués, co voto a favor do Partido Popular de Outes. Co voto a favor do Partido Popular de Outes. Sí, señora, polo menos tuveran a decencia... O Concello de Outes non tuvo nada que ver no cerre do Emilio Navascués. Eu non dixen que tuvera que ver no cierre, dixen que votou a favor. A favor de que? Do cierre, cando viñeron do Partido Popular. Desconozco que houvese algunha votación para o cierre do Colexio Emilio Navascués. Houbo votación... O cierre do Colexio... Houbo votación, dígolle para qué? Sí, seido perfectamente. Para reclamar en las instancias superiores que non se cerrara. Iso non foi o que acaba de decir. Acaba de decir que cerrou co voto do Partido Popular de Outes. Non é así en absoluto. Sí, señora. O Concello de Outes lo cerró el partido que gobierna el Concello de Outes desde hace 50 años. Vamos a ver, con alevosía y nocturnidad, porque avisaron un día antes de que se acabara a escola. Imos deixar que a candidata popular tamén dé a súa visión sobre esta cuestión? Evidentemente, o Concello, nin o de Outes, nin ningún Concello cerra ningún colexio porque non é competencia de ningún dos concellos de Galicia, nin de España, penso. Os colexios cerraos con motivos obxectivos a Consellería de Educación, como así sucedeu no Colexio da Serra. Ao que se refiere, co voto a favor do cierre non é así, non houve ninguna votación onde o Partido Popular de Outes pudera votar, porque non existeu esa votación, non existe eso, pois o que se refiere el é que houve unha iniciativa por parte de Compromiso por Galicia, penso que foi, porque o PSOE non tuvo en todo este tempo moita actividade que digamos no Concello. Unha iniciativa para ver se apoiaba os pais para que non cerrase o colexio. O Partido Popular sabía perfectamente que esa decisión non tiña marcha atrás, e o que fixemos foi apoiar aos pais no que creemos que era necesario, na educación dos seus fillos, na mellora da educación dos seus fillos. O colexio que se cerrou
pois era un colexio que tiña, penso que eran 52 alumnos, 15 profesores, non había en certas materias non había a docencia necesaria, e trasladáronse, non foi un peche dun colexio, foi un peche dun edificio. Trasladáronse ao colexio do Conchido, a Outes. O edificio non poden facerlle nada porque o edificio foi dado e donado por veciños que estaban fora do Concello traballando. E fixeron señor para Camaño, a xente que quedaba ali, no Cruceiro de Rou. Confundindo gravísimamente no Colegio Cruceiro de Novo Rou. e Colegio Viejo. Efectivamente, o Colexio Vello non ten nada que ver co do Colexio Novo. O Colexio Primeiro Vello... cerramos o vello e agora cerramos o novo. Home, cerramos o vello porque se fixo outro... Cerramos non, cerrouse porque se fixo ao lado outro colexio. Que, por certo, nese colexio Emilio Navascués, que foi feito con esa donación, estamos agora mesmo facendo unha obra de reforma con para... axudas do Partido Socialista dende a Diputación. É certo ou non é certo? Sí, que lle corresponden a cada concello da provincia. Sí, señora. Sí, señora. Bueno, quixera introducir agora... Non sei se o entende. Quixera introducir agora outra cuestión, porque falouse aquí dos maiores, das persoas máis bellas, digamos, do Concello de Outes, e eu les quería preguntar por propostas en materia social, en materia cultural, en materia, en definitiva, de lecer tamén, para que os maiores, os máis maiores do Concello teñan, digamos, unha vellez activa. Que se pode facer, que iniciativas ou que ideas teñen na súa mente para que, digamos, os maiores gocen do seu tempo de lecer? Pois o que comentaba antes, hai non solamente o centro social que está ubicado no núcleo da Serra, senón que hai outros centros sociales en casi todas as parroquias. O que estamos facendo é ofrecerlle ás persoas maiores, as que xa están xubiladas, pois a oportunidade de socializar entre elas e de ocupar o seu tempo libre pois con diversidade de actuacións. Facemos obradoiros, facemos cursos de cuero, de cestería, bueno, dun montón de cousas. Facemos excursións, facemos charlas fanse moitísimas, e pensamos que esa maneira de que estén activos as persoas maiores, pois que redundará moitísimo incluso na súa saúde. Socializar con outra xente, que teñan un sitio a donde ir, é un sitio onde poder pasar o seu tempo libre, que tan ben ganado o teñen, pois creemos que é esa fórmula para que estén sempre activos. Trasladolle a mesma pregunta. Vamos a ver, que viña a decir que queremos facer no Colexio Emilio Navascués un centro destinado ao ocio para os nosos maiores. En que consistiría ese E centro? tamén para os máis pequenos. Vamos a ver, serían dúas partes non xuntas, por suposto, non xuntar xente os maiores cos vellos, pero sí que quedaría, eu creo que lle daría a vida incluso a xente maior, que ti estés nun colexio, que estés nunhas instalacións pois cos da túa quinta, que a xente maior toda xunta, e que estés vendo ali ao lado xogando o teu neto, o teu bisneto. Eu creo que eso, xa solo eso, dalle un 50% máis de vida aos nosos avós, aos nosos maiores. Por qué? Porque se alegran. Ven correr o rapaz, mira, aquel é o meu neto, aquel... Pois nos comprometémonos, é unha das nosas propostas, de facer do Colexio Emilio Navascués un centro destinado tanto para os maiores como para a xente nova, para rapaces. Eu teño que decir que o Goberno de Outes está en conversacións coa Consellería de Política Social para buscarlle un uso axeitado o que sea máis conveniente en materia precisamente de política social a ese colexio. Nós creemos que xa sabemos cal é o uso máis conveniente. Bueno, pois... Que é eso, para os nosos maiores e para os nosos fillos. Nos esas cousas estudiámolas. Bueno, pois se les parece, agora que falamos de participación social, participación cultural, vamos seguir falando de participación, pero na vida política, na actividade que acontece portas para dentro na Casa do Concello de Outes. Voulle preguntar á candidata á reelección por esta cuestión, como podemos facer que os veciños e que as veciñas se impliquen moito máis, digamos, na actividade política do consistorio.
Ben, pois en Outes, dende sempre, as portas do Concello están completamente abertas e as do despacho da Alcaldía particularmente abertas para todos os cantos veciños que irán a chegar ata ali as súas queixas, que é cada diario, o seu sentir, as súas ambicións, escoitámolos a todos. Se calquera que coñeza como funciona o Concello sabe que falar comigo significa subir polas escaleiras, mirar se estou ocupada ou se non estou, entrar para dentro e falar. Non hai ningún veciño que poda decir que non foi atendido en esa situación. Ademais deso, pois sabemos que hai novas tecnoloxías, imos a poñer en marcha unha app na que os veciños poidan comunicarse tamén co Concello. Tamén se comunica, pero temos a administración electrónica, temos moitísimas vías de comunicación. Pero, sobre todo, o que temos no Partido Popular son os concelleiros e os integrantes da lista do Partido Popular que representan a cada parroquia. Eso é o que de verdad nos te pon en comunicación cos veciños. Somos xente que estamos sempre polo Concello, que conocemos de primeira man as necesidades e as ambicións dos nosos veciños en todos os ámbitos, porque a verdade é que é unha lista bastante diversa, é dicir, que non somos un grupiño de xente que nos unimos entre nós e falamos entre nós e nada máis. Tocamos todos os paus, todos os sectores, e iso creo que é realmente o que significa a comunicación do Concello cos veciños, que os concelleiros estén polas parroquias. Eu visito todos os días algunha parroquia ou dúas, ou estamos, pois eso, vivimos o que contaba antes ao principio, vivimos Outes. Para min vivir Outes é coñecer de primeira man o que lle pasa aos nosos veciños, saber o seu sentir, saber o que necesitan. A nosa misión é darlle resposta a ese sentir e darlle solucións aos seus problemas. Iso penso que é a mellor maneira de comunicación entre concello e veciño. Pois a ver que propostas ten o candidato do Partido Socialista para fomentar a participación veciñal na vida política. Vamos a ver, os veciños xa están participando. Están participando dende o momento en que nos reclaman un cambio en Outes. Verémolo a partir do 26 de maio, pero nós estamos organizando unhas charlas cos veciños, indo á xunta deles, non que les veñan á xunta a nós. Imos poñer en marcha, a señora Molinos falaba dunha app, xa existe, que é a Liña Verde, que para que en calquer momento que o veciño vesa calquer detalle, ao mesmo momento lle poda sacar unha foto e mandárnoslo ao Concello para que en 7 días máximo este ese problema resolto, ou polo menos se teña constancia de que un Concello que fai algo e que atende a ese veciño. É dicir, danos igual que sea o veciño do Partido Popular, que sea o veciño do Bloque, que sea un veciño de Compromiso. A nós tamén, tamén nos dá exactamente igual como podemos comprobar desde sempre. Usted di que atende a todos, eu sei que os amigos que os atende. Teño algunhas queixas das súas atencións, pero non as vou dicir, porque, xa digo, queremos mirar, desde o Partido Socialista queremos mirar para adiante, queremos pensar no futuro e non no que veu detrás. Eu atendo os amigos porque son meus amigos os 6.412 veciños de Outes son os meus amigos, por iso os atendo a todos. Ojalá sea así. Bueno, pois a maiores do tema da participación quixera engadir unha última cuestión sobre a transparencia e sobre a regeneración democrática, un asunto do que se falou e do que se fala dende hai anos, que está tamén de plena actualidade non só no panorama político galego, senón que no panorama político, digamos, estatal. Como podemos facer para que a transparencia, para que os concellos sexan tamén máis transparentes en canto a datos, en canto a soldos? É que agora mesmo pois xa existe casi esa transparencia. Nós estamos, temos a sede electrónica, estamos co programa de gestión que teñen acceso os concelleiros que teñen representación.
calquera pode pedir calquer documentación que necesite no Concello, non hai ningún problema. Nós non temos nada desenvolto ao 100%. Sí, nós non temos ningún problema en deixar calquer tipo de documentación a que legalmente se teña acceso, evidentemente. Habrá algunha a criterio da Secretaría do Concello que non se poda utilizar, pero en xeral non é así. Hai unha anécdota que o Concello de Outes ten as paredes os tabiques dos diferentes dependencias son de cristal. A transparencia do Concello de Outes tamén é como os tabiques de cristal, é completamente transparente, non temos ningún problema, como non temos nada que ocultar, pois non temos ningún problema en enseñar o que temos. Decíame o antigo alcalde de Outes, entre un dos moitísimos consellos, todos vos, que me dou, un deles que é o que me parece que estará no frontispicio da alcaldía, que é o que non queiras que se sepa, non o fagas. Eu eso levo a rajatabla, polo tanto, pode ver calquera o que nós facemos, non hai ningún problema. Pois a ver se o candidato do PSD comparte ese argumento de que o Concello de Outes é 100% transparente. É que me toca na fibra, quero mirar para adiante, quero decir o que vamos facer nós. Nós sí vamos ser transparentes. Nós vamos ter a disposición de todo o mundo todos os datos que necesiten, exceptuando o que decía a señora Molinos, que non poda. Resérvome comentarios. Para ser transparente hai que enseñar todo. Non digo máis, hai que enseñar todo. Bueno, vostede como faría para fomentar entón a ver, indudablemente, os veciños poden vir ao Concello, preguntar o que queiran, non imos agachar nada, vamos a estar cos veciños e traballando para os veciños. Ese é a nosa labor. Eso que decía de que non quere decir de agachar todo, non sei se se refiere a algo en concreto. O futuro, confío no futuro. Bueno, pois non me quedou contestada a miña pregunta. Bueno, pois se lles parece, imos poñendo o punto final a este debate electoral do Concello de Outes. Xa saben que os últimos minutos dedicámolos a que os candidatos aquí presentes se dirixan a toda a audiencia de Canal Rías Baixas e, por suposto, en especial aos seus veciños e veciñas, neste caso, a veciñanza do Concello de Outes. Ten a palabra o candidato do Partido Socialista. Ten por diante 60 segundos aquela cámara. Querido veciña, querido veciño, querido amigo, pídoche o teu apoio para ser o alcalde, pídoche o voto para o Partido Socialista, pero sobre todo pídoche o voto para cambiar Outes, para facer un concello con máis oportunidades de emprego, para construir unha escola infantil, para mellorar a atención aos nosos maiores, para potenciar o turismo e para que teñamos un futuro. Hai dúas alternativas o próximo 26 de maio. Seguir co actual goberno do Partido Popular, que está esgotado, que está caduco, ou apostar polo Partido Socialista para liderar o cambio no noso Concello. Si queres cambiar o Concello, pídoche o teu apoio para min e para o Partido Socialista. Moitas gracias por escoitarme. Como ainda non estamos oficialmente en campaña electoral para as eleccións municipais, quero lembrarlles que non poden directamente pedir o voto, aínda que, bueno, como a grabación, como quero aclarar que a grabación deste programa tamén se está facendo antes da cita electoral do 28 de abril, antes das eleccións xerais, pois non habría ningún problema, polo tanto, en que o candidato do Partido Socialista directamente pida o voto. Xa saben que legalmente non se pode pedir o voto se non estamos oficialmente en campaña electoral, así que, neste caso, o candidato socialista pediu o voto para as eleccións xerais e non para as municipais. Imos co minuto final da candidata do Partido Popular. Ten por diante 60 segundos aquela cámara. Moi ben. Un pequeniño inciso, a mí dá a impresión de que eu pedía para as municipais. Bueno, pero ímolo deixar ímolo así. obviar, non hai problema. Cando queira. Ben, pois o PP de Outes quere seguir traballando con intensidade para levar adiante todas as iniciativas que defendan e melloren a calidade de vida dos outenses, que miren pola xente e que creen oportunidades para todos. O PP non quere que o noso goberno se estanque con políticas demagóxicas, sin bases reais, que piden o cambio polo cambio, sin ningún argumento que poda razoar esa petición. A nosa única motivación é a procura do mellor para os outenses. Estou segura de que eles saberán responder
coa súa confianza, o que nós responderemos con honestidade, con honradez e con traballo, como vimos facendo nos últimos 24 anos. Nós temos o aval desos 24 anos de goberno, e os logros que se conseguiron están aí para velos. O único que hai que facer é abrir os ollos, mirar con obxectividade, sen presuicios e sen sectarismos. Rematou xa o seu Xa tempo, é rematou tan o meu só un tempo. minuto de tempo, pasa moi rápido, máis rápido do que parece. Pois así, poñemos o punto final a este, temos que marchar, poñemos o punto final a este Contrastes Outes, graciñas aos dous candidatos que estiveron hoxe aquí presentes, e moita sorte tamén nesa cita electoral. Lembrolles que ademais destas dúas papeletas que atoparán no 26 de maio, nesa data electoral das eleccións municipais, ademais da papeleta do Partido Popular e do Partido Socialista, atoparán nos seus colexios electorais no Concello de Outes a papeleta do Bloque Nacionalista Galego e a papeleta de Compromiso Outes. Antes de marchar, lembrolles máis citas electorais que temos aquí nesta programación centrada nesas comicios municipais aquí en Canal Rías Baixas. Mañá visita este plató de Contrastes o Concello de Padrón. Imoslle facer unha entrevista á candidata á alcaldía polo Bloque Nacionalista Galego, porque o resto de candidatos citados non quixeron participar no debate electoral, así que a única candidata que tivo a ben participar ten todo o seu dereito a expoñer os seus argumentos, será nun formato de entrevista, como lles digo. O vindeiro luns marchamos ata o Concello de Muros, o martes estaremos na Pobra do Caramiñal e o mércores estaremos cos candidatos do Concello de Caldas. Graciñas, como sempre, pola súa atención. Adeus.